Ribeira dará saída ás rutas en catamarán á illa de Sálvora e pola ruta do Mexillón. No mes de xuño, as datas das viaxes son os días 4, 18 e 25. Este sábado día 4 comezan as saídas en catamarán á illa de Sálvora, con saída ás 10 da mañá do porto de Ribeira, na rampa que está en frente de Correos, e as datas de saída en xuño son o 4, o 18 e o 25, en xullo e agosto as saídas serán os mércores e sábados pola mañá e pola tarde a ruta do Mexillón. Das viaxes en catamarán que se van a iniciar neste mes de xuño, desde Ribeira ata o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia, e tamén se van a facer a ruta do Mexillón. Esta é unha iniciativa que xa se comezou o ano pasado e, este ano se repite. As características de cada unha das rutas foi presentada hoxe en rolda de prensa por parte do concelleiro de Turismo Ramón Doval, acompañado da técnica deste departamento Irene Montero e de Ana Pérez en representación de Golfiño, a empresa local promotora desta actividade en colaboración con Cruceros do Ulla, Turimares. O viaxe incluye o viaxe en catamarán, despois teñen guías para realizar as dúas rutas que hai na illa de Sálvora, que son a aldea e o faro, e despois teñen a volta para o porto de Ribeira, onde despois podrán facer distintas actividades aquí. O precio desta viaxe son 25 euros para os adultos e de 10 euros para os nenos de 3 a 12 anos. Os menores de 3 anos é gratuito. Ademais da viaxe a Sálvora, tamén se recupera a ruta do Mexillón. Comezamos a facer a ruta do Mexillón, que será os mesmos días, o mércores e sábado, pero no horario de tarde. Será de 5:30 a 6:30, e aquí incluye unha ruta en catamarán pola ría da Arousa, unha visita a unha das bateas para ver o que son as cordas do Mexillón e máis unha visita submarina da nosa ría, e unha degustación de mexillóns ao vapor, con viño e refrescos. Creo que esta é unha actividade que, como ben dicía antes, no outro lado sí que ten moita demanda e creemos que aquí tamén pode ter moita aceptación. O precio son para os adultos son 17 euros e para os nenos son de 9 euros. Os menos de 3 anos tamén irían gratis. Doval resaltou que o turismo náutico está crecendo de xeito exponencial e que a ría da Arousa é un dos lugares máis privilexiados para practicalo. Quero resaltar o traballo que está a facer as nosas empresas turísticas, que son as principales protagonistas na consolidación da oferta e, polo tanto, contribuyen ao desenvolvemento e ao posicionamento turístico. O turismo non é un proceso estático, senón que evoluciona ou decae de acordo a diversos factores. Unha deles é a permanencia e a mellora continua da oferta turística existente, que permite avanzar hacia un modelo de turismo sostible. E as rutas náuticas que ofrecen dende Ribeira abrangan un abano de posibilidades dispoñendo de diferentes tipos de embarcacións e de modalidade de navegación, como poden ser as embarcacións a motor, a vela, a remo, sen descartar a mestura delas. As inscricións poden realizarse na caseta turística que Cruceros do Ulla ten na avenida do Malecón en Ribeira, na nova estación de autobuses, ou nas oficinas de Golfiño Xestión de Ocio, no lugar do Touro número 1 en Ribeira, así como no teléfono 623 482 754.